Bo día, bucaneiros e bucaneiras. Son o Lorenzo. Lorenzo, sí. Estou aquí para propoñervos unha aventura a toda esa xente de Ferrol e comarca. Pois sei que sodes moi valentes. O primeiro que tedes que facer é conseguir unha espada. E un folleto de Teatro Calavera como este, que non sabedes como conseguilo. Non vos preocupedes. O único que tedes que facer é atopar a nosa tripulación pirata que saltará ás rúas de Ferrol o venres 5, o sábado 6 e o domingo 7. Mirade, ollade o seguinte mapa. Este será o itinerario. Unha vez consigades a vosa espada e o folleto, tedes que facervos unha foto, ou máis divertida, temeraria ou despistada que se vos ocorra. Tedes que subila ao Facebook, etiquetar a Teatro Calavera e darlle un like á súa páxina. A foto que teña máis interaccións, é dicir, corazoncillos, likes, caras de asombro, será gañadora ou gañador dunha festa de 2 horas totalmente de balde, o estilo que máis che guste. O prazo rematará o venres 12 de marzo, ás 8 horas, onde nomearemos o noso gañador ou a nosa gañadora desta aventura. Adiante, meus valentes!